Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos e amigas, estamos unha vez máis, un podcast máis, un programa máis no Como que non, da Radio Galega, na 5G. Este é o programa número 180º. 180 programas levamos ya. Programa número 15. E ti en todos, ademais. De cada un. Bueno, sí, en case todo. Bueno, se non presente de espírito. Bueno, Ou de audio. Ou de audio, sí, en case todos. No, o que estivo en todos, sen excepción, ademais dun servidor, é Alejandro Martínez Pini. Moi boas, que tal? Que tal? Que ademais é un home, que tal, Pini? Escoita, no? Sí. Agora sí. Lembraste aquelas... Perdón, aquelas... Súbete un poquinho, Pini, que te escoitamos baixo, a ver se... A ver se así, a ver, hola. Hola, sí, a ver. Bueno, estamos escoitándote así. Bueno, Cantos programas xa, Carlos? 180. E Pini sigue igual, Bueno, máis menos. Lembrádevos da semana, las 3 semanas aquelas que estuvo Pini malo? Sí, Que estuvera estivo. malísimo. Ui, pobre Pini. malo. Estuve malo antes do COVID, ademais. Foi. Pero eso Sí. non... Sí, foi Pero estamos seguros, eso non foi unha... Como? Foi un pre-COVID. Pre-COVID. Claro. Non é unha lenda urbana, entón. Non, eu anticipei o... Vedes que mal estou? Sí. O ides fastidiar todo. Visionario, Pini. Agora sí que... Todo empezou fin de ano, pero eso xa é outra cousa. Eso é o que lle permite seguir igual. Efectivamente. Está igual. Bueno, grazas, Pini. Agora podes baixarte un pouco. Fun subirte, pero agora podes baixarte un pouco. É que estaba preocupado. Sabes que pasa? Que eu estou escoitando o programa, logo digo, ese non escoitan os ointes. Eu estou, claro, estou pendente de todo. Vivo nunha tensión. Porque se fora un cómic, pois tampouco pasa nada. Pero Claro, claro, sendo un por programa de audio... Ou nunha pelimuda. Pero, Pelimuda dá Carlos, igual. pero os meus aplausos sí que se escoitan ben, No, os teus aplausos e os teus berros escoitanse Tamén se perfectamente. escoitan ben, bueno. Porque isto pasáballe moito a Fernando Requerro ao principio, que cando berraba o concepto cando estás na radio, eu levo cascos para saber como escoita a xente. Entón, cando, por exemplo, fago un sketch e quero que a xente pense que chegou alguén, fago entón dis, tío, está moi lonxe. Facía ao revés. E claro, bueno, Fran está agora Fernando requerrizándose nese senso. Sí. E di, bravo. Entón, temos dúas denuncias de dous ointes que perderon 6 tímpanos xa. O mesmo señor perdeu 6 tímpanos. É como aquel tipo que dicía que se estaba volvendo tolo por unhas badaladas dun campanario que tiña lá. Pois eu son ese campanario para ti. Bueno, pero es o noso campanario e por iso respetámoste, querémoste. Por certo, temos que dicir que hoxe, de novo, non está Pepe Capelán entre nós. Dios lo tenga en la gloria. Pero agardamos... Digo que está postrado. No, Está que postrado. gracia a min. Sí, bueno, que sí, que está malo. É que é un chiste. Bueno, vou facelo porque se che gusta. Parte de que hai que agora que es pai, Claro, sabes o que ser pai, xa somos máis pais hoxe no que é o equipo que non pais. Isto é moi importante. Antes Comín estábamos unha de ovos, Carlos, ovos. Sí, Viña, cando es pai comes ovos. Viña a comer ovos. Pois está Pepe Capelán malísimo, ten unha doenza que o ten postrado nun jacuzzi. Agora mesmo hoxe non pode estar con nós, pero temos unha homenaxe que facerlle a Pepe Capelán. Non a pudemos facer no anterior programa, no anterior episodio. Imos facela hoxe, pero todo isto e moito máis non podería facerse sen convidados neste programa. E hoxe temos a sorte de que repite, porque ela quixo, non está forzada, senón porque ela quixo, ela saberá, a gran Ari Magritte. Un aplauso para... Bravo! Maravilla, gracias. Carlos, xa collín a técnica, Sí, ¿no? Agora Sí, xa collín a técnica. Agora xa... É que, a ver, os millennials tamén podemos aprender dos millennials. No, sempre. Pero non. O de millennial ve por ti. Vale, Fernando. dicía, porque eu xa estou máis pasado. No, Tardo, ti és tardo dos meus, millennial. ti és xa, Sí, hombre, sabes? claro. Que tal, Lari? Todo ben? O de que non estou obrigada aquí, dilo ti. Bueno, Este vaya. señor que me está apuntando con a a romaría ver. aquí por baixo. Menudencias. Benvidos ao noso mundo. Claro, tampouco. Menudencias indefinidas. Que iso que puña que había unha tenda que era unha ferretería, creo que en Vigo. Non sei se era Carabobo, que puña bueno, tornillo, no, parafusos, tal, o que sexa, Materiais aí. material, Desparafusador. menudencias indefinidas.
Maravilloso. É un Qué bonito. concepto que me encantou. Claro, así podías entrar a pedir calquera cousa. Sí, Non. a miña muller fastidialle moitísimo que faga isto porque estaba falando dunha cousa e paso a outro tema e ela Ai, ponse ese é nerviosísima. maravilloso, a mí É un encántame. ointe que perdín xa. Bueno, que lle imos facer? Aos que aínda aguantan, non vos preocupedes que imos tentar levar o programa polo rego. Imos tentalo de tal xeito que para que vexades que isto é canon do multiverso como que non, chega agora a sintonía. Bueno, Venga, hola, ala, a lo loco. Benvidos ao Como que non estamos con Ari Magrita. A semana pasada vivimos un momentazo co Oráculo é o nome do seu último traballo que podedes ver aquí, que ademais de ser un disco que tedes que escoitar, mira, aquí fai brillos, fai Barbie en brillos. Este non fai pero aquí non. brillos. Este, non, este mate. Carlos, mate. Carlos. Este mate como mata Harry, mira, este non. Aí Todo está. pensado. Está moi ben. Pois este é o disco O mate para público argentino. para público uruguayo, que hai moito os que saudamos. É certo que temos moita audiencia argentina e Un saúdo uruguaya. para ali. Un saúdo para alén do charco. E grazas, Ari, por estar connosco. Hoxe o programa é completamente distinto do da Grazas a semana vos pasada. por convidarme, por deixarme pasar unha semana aquí comendo, bebendo, vivindo. Ah, que se está ben, ah, que se está ben. fantásticamente. Que tal Estou a la collerlle aquí a caixa? gusto, Que tal agora la en serio. caixa, Ari, ben? Maravillosa. A caixa ben, Caixa, ten o seu punto, Sí, ten a o ver, seu é aquel, a que caixa. Carlos este ano forrounos un pouquiño porque o ano pasado tiñamos frío. Sí, Este ano meteulle un forriño así polar. Estase polar máis a e gusto. con seda por riba. porque máis está moi ataúd do que suaviña. facemos nas sombras. Bueno, pois É o noso Guillermo. un equipo fantástico deste programa, moi querido por min, cando saen das caixas, obviamente. Pero imos comezar o programa sen máis preámbulos e temos que facer, como non, unhas efemérides aleatorias. A verdade é que se hoxe sae outro número baixo de día, quere dicir que Pepe Capelán, polo que sexa, chámalo Dios, chámalo energía, que digo outro, ten un concepto que fai que os números vayan para arriba, porque saiu o día 7 outro día. Pero que Ari tamén con este rollo de oráculo e tal, Claro. poden esas forzas cambias completamente. Claro, ela é, bueno, mira, vai xerar a primeiro o día, vale, do 1 ao 31. Xerar. Dalle aí a xerar. Ves? Aí Nove. estamos. Aí o tes. Eu estou nos números baixos, Oe, é así. Que número é? O 9. O 9, por se que non escoitara. Agora molaba que saíra o 10. Mira, eu para creo- que fora como o... Igual, claro, Claro. saiu a semana pasada foi 7-8, 7-8, bueno, agora a 9. semana pasada, vamos, no podcast anterior. Bueno, ya. No multiverso. Para os que escoiten Aí en estamos. orde. Oito, ¡Ostras, ui, bo. qué bo! ¡Qué maravilla! Bueno. 9-8. O Aí estamos 9 co 8 do a saco, 8. eh. Está agosto moi solicitado. Sí. Bueno, pois imos ver que pasou, Pini, un nome de agosto. Un nome de agosto. Un nome de agosto, Un nome non, un nome de agosto. Un nome de agosto pode ser Carlos, que eu nací o día 3. Ah, pois 9 mira. de agosto. A ver que pasou. Imos ver que día a Wikipedia. A ver o dato, Carlos, que xa sabes que estou agardando polo dato. Sei no. Imos ver a Wikipedia A o que ver. di. Bueno, para Si que naciches saibas. o 3 Aí, ou 9 xa dígoche estarían unha cousa. un pouco cansados de O ti. 9 de agosto, Matajari tiña 2 días de vida. É correcto. Oh, Moi ben. Porque mira. porque Encontraron nacera o día huevo, 7. Moi ben. No. O 9 de agosto, Francisco, é o 21º día do ano no calendario gregoriano. Grazas, E o Carlos. 222º nos anos bisestos. Ah, O sea que non fixeras que contas. os bisiestos hai que... para maitines é un dato. Bueno, é un que ás veces é abrir e diste, xa está. É un 9 de agosto, concretamente un 9 de agosto do ano 48 antes de Cristo, porque si, alguén levaba remontamos, conta, Estamos viaxando ben, eh? Sí. en Tesalia, Grecia, no transcurso da Segunda Guerra Civil da República Romana, o exército de Xulio César vence o de Pompeio na batalla de Farsalia. Estaba a piques de dicilo, eh? Sí. Bueno, isto é algo que sabe calquera con mínimos coñecementos históricos Claramente. do ano 48 antes de Cristo. Hai que ver o importante dunha efeméride, pero máis importante é a análise de Alejandro Martínez Pini. ¡Vamos!
Alejandro Martínez Pini, no ano 48 a.C., en Tesalia, o exército de Xulio César vence o de Pompeyo na batalla de Farsalia. Algo que dicir? De Tesalia e Farsalia, agora temos a Vialia. A sete de Pini. Bravo. Con actualidade hoxe e todo, No. Cuidado con a actualidade, Claro, que como non se sabe cando vai a chegar o AVE, pois claro, hai que... Está moi ben. Xa chegou, vamos aí ando. Sí, Una bueno, pregunta, Carlos. sí, paxariño. Cando... Sube un pouco a Fran que non o escoito. A ver, quero dicir, Sí. por exemplo, unha persoa que vive no 48 antes de Cristo, non? Sí. Hace. O tío que mira o peluco e di quedan 48 anos para que naza Cristo, ou ese dato non... Sí, claro, xa o sabían. Ah, vale, Ostras, vale. queda 40, que ano é o 48 antes de Cristo. Vale, Por qué? vale. Porque teño un calendario que acabo de mercalo a barra de pan na panadería e acaban de darme o calendario e pon aí Os explicaría 48. por que os reis chegaron a tempo. Claro, porque Se xa o fixeron un sabían. cálculo, Claro, dixeron, tío, o día 5, de feito, fixeron noite o día 4 Claro. porque dixo Melchor, non, agarda que non Non chegamos. estamos antes de tempo. Efectivamente. Bueno, imos comezar o programa, pero tamén teño que dicirvos que Pepe Capelán non está hoxe. Pero hai moito tempo que non escoitamos as consultas dos ointes. Entón, sí. Dani, por proximidade xeográfica a Pepe Capelán, eu creo que hai que tamén darlle a audiencia o que pide. E a audiencia pide o consultorio Capelán contesta, neste caso por un día será o consultorio Pero Paquitov contesta. o mellor, como son como unha falsificación, podría Sí. chamarme Popo Capelín. Popo Capelín. Popo Capelín. Vale. Como un volcán. Claro, o bueno. volcán Popocapelín. Como xogadores do Pro, Vale. daquela. Popo, claro. Ninguén vai dicir Castolo como, e Popo Capelín. como un payaso. Popo Como, Capelín. sí, Popo Capelín e os seus enanitos forcados. Sí, é un pouco este rollo do bombeiro toureiro. Mira, atopamos un punto de unión eu e Fran. Moi ben. Chiménez, Miranda e Castolo. Pope Capelín. Mais eu temos moitos puntos. Moito, Pero este é moi bonito, este é moi bonito. A ver, a Fran gustaban as cartulinas. Que máis punto de unión querías? Qué bonito. Bueno, pois temos o, mira, Pope Capelín está poñéndose os apeiros de labranza que leva habitualmente Pepe Capelán. Oxe, o CCC convértese do consultorio Capelán contesta o consultorio Capelín contesta. Dani, eu sei que ti non sabes o número de teléfono de memoria, pero imos dicir Pero que non eu podo dicir un falsificado. Sí, pero chégate ao micro, senón non te O escoitamos. 648 555 555. Vale, bueno, este Se queren Popo Capelín, que manden a ese. Vale, ese para o Popo Capelín. Pero se queredes que isto é real, enviarlle unha nota de voz ou unha consulta a través dun audio a Pepe Capelán 604 02 9957. De feito está, mira, estáme dicindo por teléfono Pepe Capelán que está ordeando a xente de Silicon Valley que nos poña aquí os printers no videopodcast 604 e está, mira de Está facendo unha imitación moi faltosa, Dani. Cuidado. Pepe Capelín. Hai que decir que a Popocapelín o atopamos en Valença do Miño. Agora mesmo Dani Impersonation. O parecido é asombroso. estás entre Pope. Por favor, Carlos, podes facer unha cousa, Carlos. Tens que facer o meme de o que te pediches por AliExpress o que te chega a casa. Por favor, faino, por favor. Vou facelo nas redes sociais. Digo que estás. Está un pouco de tristeza de do revés. Poderíamos decir aquilo de que entre Crispin Klander. É que está, ia dicilo agora, está nun híbrido entre Pepe Capelán e Crispin Klander. Aí está Pope Capelín. Pero eu a personaxe sinto así. A ver, Eu son do método. No, a ver, como chimos decirnos calquera cousa sobre interpretación con profesor de teatro como Dani. Bueno, achégate ben que te escoitemos, Perdón. Dani, e imos ver. Aí Non me vai chamedes Dani, chamademe Popo. Por favor, para estar Popo Capelín. Pero todo, ata todo o día. No, Quero dicir, Para que non salga de Lévame aquela personaxe. frase de si lo sé no lo restauro. Bueno, o mellor, a ver, a min nun principio parecíame unha boa idea.
polo que sexa, acaba de pasar isto como un programa de jajajiji, pois imos deixalo como ven. Ari, en principio, bueno, isto é peor, Oxe vai mellorando a cousa. Imos escoitar unha consulta que lle enviaron o consultorio Capelín, contesta de Pope. Adiante, por favor. Hola, que tal? Este é unha consulta para o CCC, o consultorio Capelán Contesta. Bueno, son unha persona anónima, chamome Paco Capelín, Cambelán, Paco Cambelán. Bueno, levo uns días así con bastante catarro por estes cambios de tempo que está habendo, non? Que nos traen a todos tolos. Entón, pois a consulta era para este rapaz Pepe Capelán, que o fai tan ben, e que, por certo, que, bueno, o consultorio que ten moi ben. Eu son partidario. Quería preguntarlle, para curar unha catarreira destas, que é mellor? Ibuprofeno, paracetamol, ou el aconsellame algún tipo de remedio caseiro donde poder botar todo este enfriamento e toda esta mocallada que teño? Pois nada, aí queda a miña consulta, Moitas grazas, nada, eso. Sabedes que estamos nun dos momentazos da 5G. Estamos sede conscientes de que estamos vivindo un dos momentazos da 5G. Bueno, pois, Pope, que lle dis a este... Popó, por favor. Popó Capelín. Que lle dis a este ointe anónimo que non coñecemos en absoluto? Eu diríalle que o mellor consello é suar na cama, e leite e mel. E sobre todo poñerse ben cedo e xa pronto, porque podería perder o seu traballo se alguén o fai mellor que el. Mellor consello imposible. Moitísimas grazas, Popó Capelín, no como menos. Grazas. Estou pensando como fin de tempada un enfrontamento entre Pepe Capelán e Popó Capelín. Un concurso, frente a fronte. Pero Quen mira, aconsella millor? Acaba de facerlle o que eu chamo o antigripal do exército. Que era unha cousa que compraba a miña nai, petía unha colega que compraba nun economato do exército e traía uns antigripais que aquilo tomábase, era en plan, pero pa ir a matar. En media hora estabas pa matar xa. Qué barbaridade. Pois eso foi un pouco así o... Ostras, pareceme un momentazo. Ay, Qué gran momento acabo de vivir en directos en Querelo. Grazas. Bueno, que volva Dani Lorenzo ao programa. Acabo de chegar, que tal estiva a sección? Bueno, moi ben. Maravilloso. non sabes o que te perdiches. Teño que dicirlle a Dani que eu viñan aquí a falar do meu disco. Sí. Eu estou a ver aquí como o que predicimos co oráculo está dando aquí uns pasos. É verdade, é verdade. Bueno, se non Coidado, ti que chaman do tanatorio en calquera momento. Se alguén non sabe, A morte era do outro. Terra, ai, mamá. se alguén non sabe de que estamos a falar, lembrade que no episodio anterior a este podedes escoitalo. Houbo unha serie de predicións grazas ao oráculo de Ari Magritte, e podemos lembrar, por exemplo, que a carta que lle saiu a Dani por dar un petisco, pero logo xe que escoitar todo o podcast. Pero por se alguén non escoitou, que lle saiu a Dani? Saúllo a Dani que no laboral iba a haber cambios en positivo cara onde el queira. E ademais que é perfecto. é así. Eu estou vendo aquí como se desenvolve a solución que deu o oráculo. A ver, é que Isto o é como realidade. que non é orgánico. Total. Completamente. Que bárbaro. Bueno, imos continuar. É difícil repoñerse disto. Imos, tomar aire, relaxarnos e tamén tomar conciencia de que imos abrir a porta dun dos mellores lugares que un pode visitar no como que non, porque, amigos e amigas, sí, chega o momento dunha das seccións que máis pulo ten nas nosas redes sociais. Cada vez que colgamos un destes vídeos, a xente lánzase como tolas para ver exactamente que o que nos trae o noso colaborador. Falamos, como non pode ser de outro xeito, do Museo Mutante.
Abrimos as portas de par en par, como ben vedes os do videopodcast, para saudar a Fran Rodríguez. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Pois moi ben, moi Qué momento acabamos de vivir, maravilloso. Mira, cando dixen antes que estábamos vivindo un dos momentos da tempada, non sabía que estábamos vivindo un deses momentos. No, son momentos delirantes que conectan moi ben co que truxen hoxe, que bueno, eu penso que xa me estou poñendo serio, Carlos. Bueno, por se Ari non sabe ou por se alguén acaba de escoitar por primeira vez ou como que non, hai que dicir que Fran Rodríguez é unha persoa que ten unha colección de fricadas varias moi espectaculares e que todas as, bueno, cada 3 episodios traenos o como que non e amósanos e comparte algúns dos tesouros que ten na súa particular colección e veremos que trae hoxe. A ver, hoxe vou aproveitar que levo este gorro e teño esta pose así como el lei para dicir que hoxe traio boa merda. Baby. The Wire. Apropiación cultural aí, A ver, tes que permitirme que hoxe sálteme un pouco a regla porque hoxe xa fun a fonte original da miña colección, polo tanto xa sei o que teño e podo bueno, pues adiante. podo ensinar un par de cousas. Veña, vale? adiante. A ver, Imos sacar... aló. Lembrades aquel boneco que trouxen de James Bond, Sí, daquela colección sí. de Sideshow? Bueno, pois hoxe ímonos poñer moitísimo máis frikis e vou a sacar estas maravillas. Dimensión descoñecida de Twilight Zone. Qué maravilla. Espera que vamos a las aquí para que vexan a ver. Qué barbaridade, fíxate vos. Aquí temos estas maravillas, un é do episodio de Invaders, outro é do episodio de Surfman to Surfman, Espera que non está falando o micro porque está vendo exactamente o que trae. Claro, a ver. imos a facer a apertura, vale? A ver, para que vexades unboxing total, sí, señor. esta maravilla. A ver. Fíxate. Porque isto sí que xa non se pode atopar en ningún lado, está totalmente descatalogado. Bueno, ese peinado é super século XX. Quen é para a xente que nos Pois, escoita? en realidade é Richard Kiel, que despois de feito interpretou outros papéis de xigante como Josh o famoso Josh na Bigfoot. saga de James Bond. Sí, señor. Aquí tedes é un episodio clásico de Twilight Zone. Podedes velo, se queredes botadelle un ollo aquí os Tiveron amigos. unha relación maravillosa con Sideshow, que é esta marca de xoguetes, e sacaron todo tipo de maravillas. Esta é outra delas que creo que vexades porque isto é unha delicia. A ver, para a xente da radio, vale. Unha delicia da ciencia Qué ficción. bárbaro. É unha maravilla absoluta, unha das figuras máis bonitas que teño. Doutro dos capítulos moi difícil da de serie. atopar. Outro dos episodios da serie. Sí, señor. Para a xente que está escoitando agora na radio, habitualmente Fran trae bonecos ou figuras que están fora do seu packaging, do seu empaquetado, pero estas son realmente de colección e son moi espectaculares, sobre todo ver o que é a caixa, non? Que ten unha especie de tapa como se fose un libro que abres, está aí agarrada cun velcro e cando abres a tapa podes ver dentro as dúas figuras, non? Neste caso é o packaging tipo de Sideshow. Eu xa vos digo que estas figuras deben ter, pois deben ser do ano 2000, máis ou menos. Xa teñen 22 anos. Xa teñen 22 anos, por aí foron editadas e conseguinas cando cheguei a Madrid. Isto é algo que está moi ben que falemos en provincias tamén, sobre todo a nivel de coleccionismo, porque vou a facer unha queixa, Carlos. Veña, dalle. Vou a facer unha queixa. Como mola isto. Xusto co que teño aquí detrás. Eu entendo que na capital de España o tema do coleccionismo vai moito máis rápido, o material que chega enseguida sae, está en constante movimento, e que en provincias é máis complicado que existan este tipo de... Sí. Bueno, exista este material. Polo tanto, hai moitas tendas que fai 8, 10, 9, 12 anos que teñen no seu interior figuras de Sideshow e todavía non rebaixaron ningún euro. Canto custa isto por sabelo? Pois ides alucinar, porque eu cando cheguei a Madrid conseguín estas figuras, conseguinas a 15 euros cada unha. Ostras, e agora? Son figuras que ou figuras semellantes as podes atopar en tendas de Galicia todavía a 80, 90 euros. O que quero dicir é que
para que o coleccionismo sexa sano e os coleccionistas podan sacar adiante a súa colección, hai que ter en conta que os precios non poden ser inamovibles. Eu cando cheguei alá, a primeira tenda na que pasei tiña unha estantería chea de Sideshow. Comprei absolutamente todo o que había porque, repito, son figuras moi caras que daquela costaron 15 euros e pareceronme, o sea, en eses 15 euros paguei a colección completa del Planeta de los Simios, de Sideshow, que xa ensinaré en outra ocasión. Quero dicir, hai que mover os precios para que o coleccionismo sea algo posible e que respire. Porque senón estamos sempre metidos nunha burbulla, o material non entra porque o material non sae da tenda. Se ti baixas os precios, o coleccionista compra e polo tanto ese oco poderá rechealo con material novo. Se tes o mesmo durante anos e anos e anos e non baixas €1 eses precios, nunca vas a ter material novo, ou o material novo que vas a ter é moi limitado. E con isto quedo tranquilo porque quero falar, o sea, estou falando como coleccionista galego, con todo o que él lo implica, que moitas veces, crédeme, é complicadísimo, porque os propietarios das tendas especializadas aférranse aos precios dun xeito que non é razonable. Xa está. Con Bueno, isto, pues a mí pareceme increíble. A ver, eu creo que estamos buscando algunhas referencias tamén que no vídeo podcast podredes ver de algún dos episodios os que pertencen estas figuras a Dimensión Descoñecida, titulouse aquí en, bueno, eu creo que na galega non chegaron, ou creo que sí. Non sei se chegaron a votar algunha vez na galega, sei que en Televisión Española hai moitos anos, sí que emitiron La Dimensión Desconocida, así se titulaba a serie, e, bueno, pois é un placer, como sempre, ter cousas tan raras e tan difíciles de atopar como as que nos trae Fran. Reivindicar algo que quero reivindicar porque é unha das miñas películas favoritas daquela época, que é a adaptación cinematográfica de Twilight Zone que fixeron varios directores e que ten episodios maravillosos como o famoso Gremlin, aquel no aire, non sei se lembras aquela película, protagonizado aquel fragmento por John Lithgow, que era maravilloso. En esa película estaban Spielberg, estaba moitísima xente dirixindo e creo que é unha maravilla. O episodio de John Landis é para perder a cabeza. Sí, absolutamente increíble. John Landis ademais é un referente para ti, non? Sí, Dani, sí. un Moito, tipo que che gusta moito. Bueno, eu creo que é maravilloso sempre abrir as portas do museo, non sei que che parece, Ari, pero estou aquí abrallada. Isto que temos todas as semanas temos a sorte de contar cun gran coleccionista como Fran Rodríguez, e se queredes ver o que trae, pois xa sabedes, @ComoQueNonRadio, temos fragmentiños do vídeo podcast, temos tamén fotos que iremos colgando a medida que vayan pasando as semanas, e un aplauso forte para Fran Rodríguez porque sempre nos trae cousas. É un placer absoluto mostrar estas cousas que para iso están. Como xa chegamos aos 27 minutos de programa, Fernando. bueno, veña, queres dicir algo? No. Déixame polo menos presentar, por favor. E despois xa me dixo que tens que dicir. Imos xogar con Ari Magritte. Imos facer o concurso do programa, porque, amigos e amigas, con explicación incluída e con Fernando Requerre preparado xa como calcar Luis a piques de sair os 100 metros lisos, comeza o concurso 5G. Bravo. Como que non presenta o concurso 5G con Ari Magritte. Ari Magritte está connosco. Claro, eu estou farto xa, Carlos. Bon, grazas. Son. Grazas. É que, a ver, eu creo que xa despois Son un personaxe de unha frase só. de ti, vale, venga. Entón, estou preso desta crítica feroz a túas explicacións. No, é que aparte eu lin en redes, ¿Sí? nun espacio-tempo que non vou a dicir, pero lin en redes que somos acusados de trolear. Estou farto son preso de min mesmo. Entón, ahora seguiré criticando, Vale. pero solo cando toque. No Vale, sei moi ben, grazas. Non quero ser un one hit wonder. Ves como Spy é un Sí, tipo agora xa máis... Riches. Que lles hai nas cartas? Que ia centrarse máis ou algo así? Non, que ten que escoitar alguén máis que si mesmo, Sí, porque... señor, bravo. Esto, aplauso para mí, aplauso para él. Vale, eu vou tentar explicarlo por primeira vez sen, Veña, vai. a ver se me sae. Qué bonito. Veña, Que alianza o que de me civilizacións, consta. de Bueno, verdad. o concurso 5G é un concurso no que pasan todos os convidados, ten dúas partes.
vale? Na primeira que aquí imos xogar é de acumular puntos con respostas mal contestadas, vale? Temos 30 segundos, unha batería de preguntas. Eu vou ir lanzando preguntas todas as que me entren neses 30 segundos e ti tens que contestar mal, pero con xeito. Se che pregunto como te chamas, podes dicirme Fernando, pero non podes dicir teléfono móvil, porque iso non ten sentido. En principio, se ves que dubidas nalgunha, recomendación, tira pa diante ou non contestes, di calquera cousa en que contestes ben, porque ás veces por pararte a pensar tardas moito máis tempo, vale? Bueno, Metralleta. creo que o récord está sobre 11 ou así, non é tan difícil. Espero que che saia ben. Bueno, a ver a canto chegamos. A ver, por Dios. é importante acumular puntos Aquí nesta concentradísima. proba. Veña, va, Oráculo, axúdame. Está Alejandro Estou concentrada. Martínez Pini preparado. Ari Magritte lista. Polo tanto, comezamos porque a reviravolta empeza xa. Que carreira estuda un médico? Fisioterapia. En que cidade está o Hospital Álvaro Cunqueiro? En Ourense. Que profesión tiña Álvaro Cunqueiro? Pois era cociñeiro. Onde naceu Álvaro Cunqueiro? En Valladolid. En que provincia está Mondoñedo? En Granada. Cantas provincias ten Galicia? 8. Cantas provincias ten España? 1000. Cal é a capital de España? Guadalajara. E a capital de Francia? Lugo. Que torre se atopa en París? Unha que se chama Pisa. En que país está a Torre de Pisa? Ui. Tempo, Vale, en Alemania. Tempo, entrou, Bueno, Que bo rollo. Bueno, vou recorrer os supertacaños para que digan se esta valeu ou non, porque eu creo que cadrou a bocina cando estaba... Fernando, poli bueno, poli malo. Vale. Vale. Cando cadrou cando estaba lendo aínda a pregunta. E habitualmente o que fago é que se me cadra cando xa lín a pregunta, así que deixo que eu creo que esta magua, doeme. Pero debería estar invalidada, pero que diga os tacañóns. Que dis, Dani? Eu creo que é invalidada. Ostras, tío. Sí, invalidada. No, perdón, claro, Claro, tipo no, diante, home, como non vai entrar? Bueno, que facemos entón, Fran Rodríguez? A bola entrou. A bola entrou, pois entón. ¡Ole! Ahí, colegas. 9, 10, 11 respostas para Ari Magritte. Grazas. Hai un super récord. Bueno, moi ben, tes 11. É máis difícil do que parece. É moi complicado, é moi complicado. De feito, aí París, casi. hai unha Quedei no I. que foi París e o Lugo, pero vai contar ben. Está dentro. Vai contar ben. Bueno, non sei eu, non. Pues no, agora xa entrou. Bueno, xa tes 11 puntos. Agora imos acumular puntos. Imos aumentar esta puntuación para ver cal é a definitiva de Ari Magritte. Por lo tanto, agora hai que sumar e apostar. Que aposte pola suma. Dalle aí, Pini, veña, escoitamos. En aposta pola suma, imos realizar 5 preguntas a Ari Magritte. Ari Magritte ten en riba da mesa 5 puntuacións. 2, 4, 6, 8 e 10 puntos. Son os puntos que podes asignar a 5 preguntas das que vas a coñecer a temática e nada máis, e a partir de aí apostas. Se acertas, sumas puntos e se non, non restas, pero non acumulas o que apostes. E como temos unha pequena axuda, xa que son 5 sobres, 5 preguntas, perdón, e temos 6 sobres. Se ti escoitas unha temática que non che presta, podes desbotala e xogarías co que quede. Tamén dicimos sempre que se hai física cuántica, non hai outra de física cuántica, vale? Non repetimos. Ben. E con isto dito, pois imos xogar. Vou dicir unha cosa en xustiza, que ben explicado. É que non teño presión. Eu tamén quería facer unha puntualización, porque eu estou notando que hoxe Fernando e máis eu estamos moi tranquilos, nada troleadores, e o único que cambiou é que non está Pepe. Igual é o Pepe Vale. o que está xerando ondas de baixa vibración. Ondas do Mar de Vigo tamén outra vez. Ondas do Mar de Vigo que nos levan a facer esa crítica, porque hoxe, verdad, Fernando non É que tampouco houbo ocasión. Popó xenera mellor ambiente tamén. Sí, é verdad. Denoto unha querencia por unha nova sección. Dani. Bueno,
Imos xogar, veña, temos para a audiencia Temáticas. que non nos ve porque a radio non ten imaxe, bueno, sí que ten, pero polo que se igual, non vou meterme nisto. Pero está a túa imaginación. Iso é verdade, que bonito da radio. Sí. Vale, pois temos rosa, amarelo, azul, negro, mourado e laranxa. Ti escolles a primeira das preguntas, a que ti queiras. É que esta chama moitísima atención. Chama moita atención, entón queres a negra, pois imos ver que trae a negra. E a nosa azafata Fran Rodríguez vai lernos a categoría Xeografía. Xeografía. Pois Medo, con xeografía medo, veña. tes aí os puntos para que Pero claro, o rollo que non resta. Entón, se ha posto sempre 10… No, Pero si no. no, Unha vez que vale. Unha vez no, apostado. No me estaba Tan ben explicado. Xa está. O xa millor, está. o millor, bueno, eu que sei. Ari, co ben que No, íamos. comprendido, O ben comprendido. que íamos. A ver, Veña. Levántanse os No. Xeografía. É que ao final, Xeografía imos darlle un 4. ao final- confíaste, Carlos. Os cancerberos ben están no seu sitio. Te confiaches e claro, ahora Xeografía un 4. Isto estáme como Dios. No, iso bueno, o mellor non No, che que dixen. estaba ben explicado. que Só unha vez- faltaba ese detalle. Unha vez Qué bárbaro, usada Como unha dragóns de puntuación. Komodo esperando por ti. A ver, alégrome porque os chavales. Regurgitan. Deja, como dicía o Fari, déjalos que camelen, os chavales que camelen. Estaba indo demasiado bonito. Iba moi Había ben. que darlle un pouco de vidiña. No, aquí de a verdade Juan. que estaba hasta abrallado pola tranquilidade. había do emoción, concurso. había emoción no ambiente. Pero que Fernando Maixeu xa só con mirarnos xa sabemos se a explicación vai ben ou mal. Bueno, temos 4 puntos, vale? 4 puntos e son os que apostas imos deixalos aquí. E imos ver de que vai a pregunta de xeografía. Bueno, en principio contestas ti, vale? Ti, vouche facer a pregunta, logo sempre abrimos rolda de consultas. Menos mal. Eles non teñen nin idea. Porque iso vou es- quedar aquí fatal. Luego Logo sí que xa Arevalo e compañía. Xeografía, ti eras de letras, quero dicir, Sí, porque letras, dixeches, veña, vai. letras purísimas. Bueno, pero xeografía… Pero teño que dicir aquí que as capitais nunca xamais as estudiei. Oh. Bueno, Eu fun ali con a chuleta. non é de capitais. Bueno, veña. Cal é o río con máis caudal da Península Ibérica? Aí estaba. E as opcións son, porque hai opcións Sí, neste sí. caso, o Ebro, o Douro ou o Texo. Eu aí penso que soía ser o Ebro. O Ebro. Ebro. Pero claro, non Quere- este rollo de queres que abramos- Iberdrola mete movidas aí, o que sei. Rollo de Iberdrola. A ver, queres abrir? Abrimos consultas, sí. Eu non sei se está ben ou mal. Se queres marcamos, se queres abrimos, escoitas Eu a abro que decides ti. consultas, sí. Bueno, non sei se queredes se alguén ten algunha idea ou se non que o diga A ver, ou algo era dentro da xeografía nacional. Sí. Algo era ou máis longo, máis algo había aí. Sí, pero O tamén- Ebro. O Ebro. O Ebro. Estamos falando do que ten máis Caudal. caudal. Ás veces coincide, outras veces non. Claro, por eso. O de longo e No, caudal. por eso digo claro, que aí é é onde teño algo, a o dúbida longo tamén, caudal, sí. o que leva o río amarelo, por exemplo, no mundo. Claro. O Guanche. Ese non era. Ese é o que leva máis precipitacións, por exemplo. Ah, Que se vale, cae vale. máis xente. Aí. Que le vamos- Cando escapa das abellas. Claro. Entón, en Brasil hai máis pirañas. O Ebro. Ti dirías Sí, o Ebro. veña. Eu que sei. Dani, querías dicir Total, algo. eu Que xogo eu nada non estou seguro. E diría outra opción. Pero como non estou seguro, Bueno. meter merda aquí dicindo Claro. outra Bueno, a ver, opción, pero di A outra opción Pero- sería pero- o taxo, non? O texo. eu diría Douro. Bueno. Non, veis? abrimos Non. melón, eh? Creí que ibas a decir outra opción que non estaba ni No, siquiera na lista. Vale, vale. pero O como Amazonas. eu tamén digo unha cousa. Se sae xeografía, eu desbotaría iso. Claro. Entón, Claro. eu estou mellor calado. De feito, Veña, lembramos que xeografía esta foi a pregunta desbotada no último concurso. Claro. Pero, Fran, non sei se queres ou No, Pini. eu quero dicir que en Monstruos de Río con Jeremy Wade Que se parece moito ao meu pai, por certo. Quero dicir, sí, e tamén o malo de Avatar, que tamén se parece bastante ao malo de Avatar. Non sei se o teu pai se parece Bueno, ao malo sí, de Avatar, é pero o do medio. podría ser. Quero dicir que eu en Monstruos de Río con Jeremy Wade vin como pescaba siluros no Ebro e aínda había agua. E quero dicir que os siluros son grandes. E había moita agua, moita agua. E que facemos? Imos deixar o Ebro. Home, se deixar- hai siluros. O Ebro ten un caudal de 426 metros cúbicos
vale? Vale. O Douro. O Texo ten 500 e o Douro ten 675. Un moi grande. Bueno, Tiña que terme guiado por Pois, o tiña- Pereira no. Pero iso é de ahora, non? Meteronlle agua. Sí, foi agora mesmo. Cuando estudiaba era... Baixaron as villas. Eu, ás veces, No, claro, era o que era o máis longo. O caudal, Sí, o sí. máis caudaloso é o Douro. Supoño que pola situación Sí, xeográfica. polas precipitacións. Efectivamente, eu ás porque veces está máis ao cando- norte. Cando fala Pini, estou así despistado, de repente xiro e digo, parece o profesor Charles Xavier. Que non tes que sí. Parece o profesor Charles Xavier. Ah, porque está aí na mirada aí na cabeira. Bueno, na súa está, cadeira, mira, co seu... Falta Pues, un gato para cariñar. está entre o profesor Charles Xavier e o doutor Gang. Sí, sí, bueno, sí, sí, é claro, doutor sí. Gang. Bueno, imos, temos xeografía que tarxetiña por aquí. Mal. Imos bueno, 4 puntillos. Non perdiches moitos, No. Veña, imos escoller outra. Cal prefires? Imos darlle o azul, veña. O azul, veña. Eu síntome fatal, Bueno, qué Nada, mal. non me axudades nada, Esta é un clásico. A ver. Himnos. Había tempo que non saía, Fatal, dous. Dous puntos aposta Ari Debería Madrid. desbotala, pero como non sei se é Bueno, deportes. a ver, podes desbotala ou non? Que se hai deportes, desboto deportes, pero Bueno, pero deportes o mellor saben eles. O mellor non hai deportes. bueno, tamén che digo, imos deixar este. Eu Bueno, de deportes son unha autoridade. Bueno, para escoitar, sen dúbida. Imos Máis escoitar, camín, seguro. imos escoitar atentamente o seguinte himno. Dalle. A pregunta é a que país pertence este himno. Temos tres opcións, que pode ser un himno de Croacia, de Grecia ou de Turquía. O mellor apostaches ven 2 puntos. Eu preciso o comodín da chamada porque teño meu colega que me presenta o disco nas presentacións. Chámao agora. Controla de himnos, pero que sabe Vale. as letras dos himnos estranxeiros. Bueno, chámao. Veña. Chámao, ver, se me chámao, colle. fala con él, se te me colle, colle, poñémolo en vamos, antena. vale. Estamos, Vou mentres tanto, chamar ao escritor Javier Peña. veña, Veña. imos escoite. Isto é a primeira vez, é un comodín que nunca saiu, pero pareceme Se mo deixades. se os tacañóns están de acordo. Por unha No, chamada. eu non deixaba, eu non deixaba. Espera, que teño. A mí levoume a unha das miñas Despois iconas. Ti fala, ti. No, O que Douro. Vale, aí. Espera, está falando. Hola, mira, estou en directo que teño que responder unha pregunta dun himno, entón eres a persoa que ti podes escoitar agora un himno e dicirme de que país é. Veña. Sí. Vale, imos conectar Como se chama? o Imos Señor conectar. Peña, señor Peña, por favor. Javier Peña. Vale, Javier moi Peña. ben. Imos Vale. pedirlle, vou conectalo, perdón, Javier, que agora non nos escoitas así. Non, Podes. metelo, sí, Ai, sí, perdón. aí tengo A ver, o ten gatiño, aquí. sí. A ver se desmutea ese acanle do. Hola, Javier. Hola. Hola, Javier. Hola, Javier. hola. A ver, estamos así falando, escoitante perfectamente os ointes e Ari Magritte. Imos tentar subir o que ven sendo o himno, sobre todo aquí no estudo, para que a ti podas escoitalo. Se podes, Pini, por favor, no noso altavoz. Podes, no altavoz. Hai tres Sube aí. opcións, Croacia, Sí. Grecia. Escoita, Javier. Grazas por atender a chamada Sí. de Ari Magritte, Javier. Bueno, se chego a saber igual non a collía. Bueno, bueno, agora imos poñerte o himno, vale? Vai a acoplar un pouquiño, pero a ver se sabes de que país é este himno, logo damos che opcións, vale? Ti escoita, Javier, dalle aí, Pini. Bueno, Javier, e así sucesivamente que se di.
Teño 3 opcións, a ver se podes axudarlle a Ari. Sería Croacia, Grecia ou Turquía. A verdade é que non escoitei nada. Non escoitaches ben. E tampouco teño nin idea. O único deses himnos que penso que me podería soar sería o de Grecia, e este non me parecía. Este non No, parecía que Grecia. vale, sabemos Desvotamos que non é Grecia. Grecia. Bueno, pois xa Sí, seguro que é o que é, pero... Non. Bueno, Vale, pois ben. Javier, xa temos unha axuda. Grazas por atender a chamada desde o Como que non. Sí. Javier, moitísimas grazas porque é a primeira vez que facemos isto, pero isto é maravilloso. Grazas por entrar a axudar a Ari. Levas este aplauso do noso Moitas equipo. grazas, Javier. Javier. Bueno, gracias a vos. Corto a chamada, grazas. Vale, pois Unha imos... Ai, Ai, unha aperta. ai, Estaba a dar unha unha aperta. Bueno, pois nada, pois isto Vale, quedou. xa Bueno. está. Vou dicir porque Turquía, eu penso que ten que soar de outro xeito. Eu dubidaba entre Croacia e Grecia. Se di que non é Grecia, vou quedarme con Croacia. Pois Pois a res- comodín do 50%. Pois a resposta correcta é Croacia, sí, señor. ¡Viva Puntos que Bueno, sí que 2 teño. puntiños que subamos. Gracias ao señor Peña, Aí. o maior Coñecedor experto de en himnos, É a Sabe? primeira. polo menos de nós, é Saben o que máis. letras de himnos. Que bárbaro. Eu, Bueno, cando cosa. volva a sair un himno, propoño Por que favor. todos digamos se é un país que apetece ou que non apetece, Vale. en función do himno. Tamén. Bueno, temos xa 13 puntiños e agora imos xogar con outro sobre. Veña, dalle que temos pouco tempo. O amarelo. O amarelo, veña. Eso. A ver, Fran, que temos aquí? Cine. Cine. Ah, sí, colle. Quédanseme todos fatales. Pero A ver, mira, a ver se podemos axudar Sí, aquí porque- axuda moito. Ah, vale, Cine vale, veña. A tope Veña. sempre. 10 puntos. Sí, sí, confío. 10 puntos. Confío no Moi equipo. ben, moi ben. Veña, pois imos Equipo escoitar. axudádeme, Imos escoitar algo que temos por aí, Pini, veña, dalle aí, que escoitemos esta sintonía. Sí, sí. Bueno, pero a ver qué preguntan, Dela. Igual. Partido de Canal Plus. Non unha pregunta sobre Michael Robinson. A pregunta é cal destes compositores compuxo este tema. Moi ben. E as opcións son Non lle des opcións. Que se tiren á piscina. Que xa o saben, que van de chulito. queredes No. opcións. Sí que o saben. Bueno, as opcións son primeiro que diga Ari e logo xa confirmamos. Jerry Goldsmith, Hans Zimmer, John Williams, Vale. John Berry. Vale. Ti non tens nin idea, non? Primeira opción. A primeira opción dis. A primeira opción era Jerry Goldsmith. Eu penso que é Jerry Goldsmith en Desafío Total. Sí, señor. Gary Goldsmith. Estamos de acordo. Estamos de acordo, pois é correcto, 10 por bravo. Que fai 23 puntos neste Sintres no concurso 5. Veña, que Maravilla. quedan Maravilla de dúas. película, Quedan Maravilla dúas, de película. quedan dúas. Imos coller a que ten a cor dos puntos. A A ver cor- se nos trae borrollito. Rosa quedan llenas man 6 e 8 puntos para apostar. E Series de televisión. Aquí tamén controlades, Eu, non? eu de series non moito. Bueno. Veña, imos darlle- Bastante Saliu controlas. 8. ben ou invertida, Carlos, porque é importante tamén para Vale. Sabe porque senón ten que facer un Ah, vale, esforzo vale. de lelo ao Vale, vale. revés. E senón sería como un disco de Iron Maiden e sería, Vale, diría, Pero mira, co 8 danos un pouco igual. Sí, eso tamén. 8 puntos son os que apostan este Sintres Ari Magritte. Escoitamos isto, dalle A pis. ver que serie. Vale. Sí. Carai. É da actualidade, ademais. Sí, moi de actualidade. Viaxamos no tempo. Moi millennial. No 48 antes de Cristo. Veña, a pregunta é como se chamaba o gato da serie? Non me vou lembrar, tío. Da serie Alf, que é a Sí. serie. Sí, dime os nomes. Non, esta non ten opcións. merda. Xa. No, xa vos dixen que vos nomes non. Mal. Claro, non, sí, xa. Ah, Cando chegou o... lembrades vos. Non. Eu cambio cho polo planeta de Alf.
Planeta de Melmac. Melmac. Espera que está pensando, está con cara de paisaje Fran Rodríguez, pensando rápido, Fran, que quedan Estou pocos pensando nas minutos. cousas que dicía Alf, ¿no? Sí, De, pero. Decía, Tanner! decía, gato malo, ás veces. Pero, como se chamaba? Eu non lembro. Non. No. Vaya por Dios. Vale, Por un Bueno, gato. podedes dicir así o show. Non vai ter Di un nome un normal. por... A ver, Pini, non sei se ti tes algunha idea, Non me ven o non. Canto digas, vou decir Sí. sí, Sí, pero Xa, claro, Pero- sí, sí. O mellor hai opción se non biches ben. No, non hai opcións. Nesta non hai Seguro, opcións. seguro? Non hai opcións. Mira ben. A mí mestura así con un sprocket na cabeza. No, espero que tera o No, cando espero que os te Fran. Sei. Espera, cando Señor algo, pode ser. Cando Fran Señor algo? alónxase do micro que está pensando duramente, pero precisamos unha resposta, di algo, o que sexa. Mister algo? non. Non, Winkles? Winkles. Vale, che Winkles. Veña, Winkles. Non, o Oye, nome, non me faltes así, No, vale, che Winkles. o nome do gato era Faltón, Lucky. Oh. Lucky. Oh. Non me ia sair nunca. Lucky, Aí gato van os malo. 8 Que puntos. dicía Aí, Fran, tirado. vai, 8 puntos. Que manía Bueno, estou a coller a Alf. veña. Lucky, gato É o Douro. malo. tamén. Mira, Douro tamén. a que A prefiras. laranxa que levo posta. Veña, laranxa. Dalle aí. Música. Veña, veña que acabamos. sí, hai que Música, pasar. 6 Ahí sí, puntos. 6 puntos que son os que lle quedan. Que son 9. Que son 9. Bueno, Ai, ben xogado, Eh. pero case. Veña, dalle aí, Pini. A pregunta de como se chama esta composición de Cachacurian. Sabes? No, Sabe? non Ah, sei, bueno, vou dicir. opcións non digo nada. Saber Dance, a danza do sable. Baby Elephant Walk. Sadok the Priest, Sadok o cura. Händel ou Snake Charmer. Saberdance. Pero o de Händel. Händel, É unha opción? Vale. Eu vou deixar aí. Sí. Saberdance? Sí. Saber Dance, Sí, a sí. danza do sabre. É correcto, sí, señor. 28 puntos. 9 puntos. Bueno, esta vez son 29 puntos para arriba. Mira, ahora sí que somos bravo. Bueno, 29 puntos, non está mal, quedas aí por baixo de María José Rodríguez por o momento, pero mereces un fortísimo aplauso pola túa participación con esta danza do sabre. E nos temos que rematar. Bueno, vai agora a música en directo de dos nosos convidados, pero hai que dicir que Alejandro Martínez Pini estivo nos controis técnicos, Dani Lorenzo, Fernando Requerre, apertas grandes para Pepe Capelán. Temos tamén a Fran Rodríguez. Ari, estás connosco a vindeira semana? Veña, por favor, Veña, pide a caixa. E agora imos con música. Está presentando este tema outra vez xunto con Tincho Fernán. Imos darlle un forte aplauso a Robert Carcos. Cuéntame tus riquezas o tal vez tu impureza, sabes bien, sí que sabes bien. Desnúdate, princesa, rómpeme la cabeza una vez y otra vez. Qué lindo haber vivido tan cerca de tu ombligo. Sabes que me tienes atrapada a tus pies. Cruzamos el camino del vicio y lo prohibido y ahora lo vimos arder. Ya no me llames, ya no me implores, ya no me exijas, ya no me llores, no me supliques, ni mandes flores, no creas tanto de lo que oyes.
huérfanos de una noche de amores y reproches sin querer, casi sin querer. Heridos de batalla, jugamos todo a rayas una vez y otra vez. Y en la ruleta rusa ya no quedan excusas. Sabes que me tienes atrapado a tus pies. Cruzamos el camino ¿Cuál, Robert? del vicio y lo prohibido y ahora lo vimos arder. Ya no me llames, ya no me implores, ya no me exijas, ya no me llores, no me supliques, ni mandes flores, no creas tanto de lo que oyes. Ya no me llames, ya no me implores, ya no me exijas, ya no me llores, no me supliques, ni mandes flores, no creas tanto de lo que oyes. Desnúdate, princesa, rómpeme la cabeza Otra vez.